Así de exultantes chegaban os remeiros de Cabo de Cruz a Porto, despois de facerse coa bandeira de Hondarribia, unha das regatas máis importantes do remo nacional, xunto ás da Concha e Zarauz. Trátase da segunda vez na historia que consegue este fito, ao alcance de moi poucos. Hai 14 anos repetía éxito con esta mesma bandeira. Tantos años, algún día tenía que ser y fue hoy. Hondarribia, 14 años después, y tenía que ser. No has perdido, no sabía lo que iba a hacer, es nuevo para todos, pero bueno, muy bien. Que sea muchas más veces, ojalá no sea la última. Pues lo que se siente que es euforia y alegría, explosión de campeones del mundo por un día, como dice aquí este. Bueno, en fin, trabajo, trabajo y mucho trabajo. Despois do triunfo desta fin de semana, Cabo afiánzase na sexta praza da clasificación xeral da Liga Euskolabel, a tan só 5 puntos da quinta praza, que é ocupada nestes momentos por Santurce. Os seus próximos obxectivos serán as regatas de Zarauz, Boiro e a Concha, onde agardan poder continuar demostrando o seu potencial.